un de cada 4 estudiantes ten problemas de rendemento visual non detectados e iso pode xenerar un fracaso escolar. ¿Hay alguna forma de identificar pues algún signo o síntomas que te puedan decir, uy, a lo mejor debería ir a revisar? Este tipo de problemas de visión non doen, non se oen, non se ven, non se tocan. Las personas que tienen el problema de ser bizcos, ¿hay alguna terapia visual que se pueda intentar corregir a una etapa temprana? O cerebro non lle gusta e entonces paga ese ollo e o desvía. Si comes zanahoria, te mejora la vista. ¿Realmente esto es verdad? Ben comer zanahoria para os ollos? Sí. Que podes vivir sin comer zanahoria? ¿Cuáles son, digamos, el cuidado óptimo para unas lentillas? As lentillas de día son para usar no día e tirar o lixo. Punto, se acabou. La ambliopía, el ojo vago, ¿qué es y qué sucede? ¿Qué hábitos diarios ayudan a cuidar la visión? O que chamamos a regla 20-20-20. La diferencia entre presbicia, miopía e hipermetropía. Miopía e hipermetropía dependen, sobre todo, do tamaño do ollo. Porque a veces vemos como si fuesen moscas en el cielo. Bienvenidos a todos al episodio número 92. Antes de nada, agradecer los 2.400 suscriptores. Estamos ahí a nada de los 3.000, poquito de diferencia, pero apoyad el botón que es gratis. Y hoy tenemos algo que vamos a hablar de un tema que nos afecta a todos. Chicos, chicas, hoy tenemos a Saleta Corral con nosotros, optometrista, terapeuta visual y directora de Olvar Optometría. Saleta, es un placer tenerte aquí. Si quieres presentarte un poquito a cámara. Pois nada, moitísimas gracias por invitarme. Nada, simplemente quería facervos un pouco a diferencia entre optometrista e oftalmólogo, porque primeiro hai moita xente que non conoce a palabra optometrista e simplemente que contarvos que os optometristas estudiamos óptica e optometría, vale? E nos especializamos en función visual. E os oftalmólogos e oftalmólogas estudian medicina, especialízanse en oftalmoloxía despois de facer o MIR, e eles especialízanse en enfermedades oculares, vale? E nada, eso, outra vez moitas gracias por invitarme e nada, estou un pouco nerviosa, pero xa nos imos relaxando. Bueno, la primera pregunta que te queríamos hacer es un poco esa duda que le surge a todo el mundo ahora con el incremento de las tecnologías y cada vez hay más pantallas en todos lados. Te queremos preguntar un poco cómo nos está afectando a la vista. O que estamos vendo é que se está producindo un incremento da miopía. Non sei se sabedes que en Asia son máis miopes que a nós, e é porque pasan moitas máis horas en cerca. Entón, agora en toda a poboación mundial se está subindo a miopía e é polo número de horas que pasamos en preto. Entonces, canto máis usamos as pantallas para o ocio, máis horas incrementamos en preto. Entonces, máis aumenta a miopía. Se o noso ocio basamos en actividades ao aire libre, podemos revertir. Porque é certo que hai cosas que non vamos a poder cambiar porque é o noso día a día. O sea, non podemos cambiar a escola, non podemos cambiar as horas que lle dedicamos ao estudio, non podemos cambiar o traballo, pero sí podemos cambiar o ocio. A nosotros siempre nos gusta, pues bueno, presentarle al público pues a quién hemos traído y al fin y al cabo, pues para conocerte un poco, te queríamos preguntar qué fue lo que realmente te motivó a estudiar optometría y esa terapia visual. A estudiar optometría foi un pouco que me interesaba todo o ámbito sanitario. Entón, bueno, a historia é longa, pero cando tiven que escoller carreira por terceira vez, quería facer medicina, pero non me daba pero quería facela aquí en Santiago e non me daba nota, entonces pensei en enfermería e mirando programas de estudios vin que a optometría tamén iba un pouco pola parte de saúde visual e tal. E puxena tamén. Puxena antes que enfermería, de feito. E colléronme. Non me colleron en medicina e colleronme en optometría, en óptica e optometría. E gustoume moito. Sobre todo a parte que xa dábamos na carreira de función visual, de como funciona o enfoque, como funcionan os movementos dos ollos e tal. E despois, de terapia visual dábamos moi pouco na carreira e fui-me especializando despois. E canto máis me especializaba, máis me gustaba. E unha vez que empecé a traballar deso, pa diante. Non hai volta atrás. Y claro, ahora sabemos que tienes un centro de optometría. Entonces te queremos preguntar un poco en qué momento decidiste emprender y tirarte a la piscina y decir vamos con todo. Eu empecé traballando en Pamplona, de terapeuta visual.
E de aí me fun a Madrid, porque quería especializarme máis e de camiño que estudiaba, traballaba. E o que me pasou en todos os centros nos que traballei é que cando te contratante sobre todo para facer as terapias visuais, o sea, sesións de terapia. Tú traballas pola tarde e programas as túas sesións de terapia para os teus pacientes e falas e pa tua casa e xa está. Non fas as valoracións, non fas os informes, non fas nada de contactoloxía. Entonces, chega un momento en que no que non podes medrar máis. Tes aí un teito que non podes traspasar porque a quen lle gusta facer todo eso é aos directores dos centros ou as directoras. E ademais, eu quería volver a casa. Eu quería vivir aquí e traballar aquí e foi como de, bueno, pues, en Coruña, especialistas en terapia visual, hai outro centro máis. Pois hai nicho, pois aí vou. E ademais Coruña sempre me gustou moito, así que... Genial. Pues ahora, profundizando un poco, que vemos que tu rama también es relacionado con el aprendizaje, preguntarte, pues bueno, ¿por qué es fundamental tener una buena salud visual para el aprendizaje? O termo saúde visual é moi amplio, implica todo. Implica incluso, como vos comentei antes, o que fan os oftalmólogos tamén. Entón, voume centrar máis na miña parte, na función visual e no procesamento da información visual, vale? Que é o que facemos máis os optometristas. E por que influe na aprendizaxe? E no desenvolvemento? Porque cando somos bebés e estamos aprendendo a gatear e a andar, ao mesmo tempo que estamos aprendendo a movernos, estamos aprendendo a ver. E son dous sistemas que se correlacionan. Eu aprendo a gatear porque vexo eso e quero ir a collelo. Eu aprendo a levantarme e tal porque vexo algo onde me podo apoiar e me apoio e me levanto. E despois, a hora de aprender, na escola, o 80% da información que recibimos é visual. É moitísima información. O sea, é un sistema que nos dá moitísima información. Entón, si non entendo ben a información que recibo ou esa información non está ben nítida, non está clara ou está doble, eu non vou a procesar igual. E a min vaime costar moito máis aprender calquera cousa, a ler, a escribir, si eu non son capaz de procesar ben. Decimos que un de cada 4 estudiantes ten problemas de rendemento visual non detectados. E iso pode xenerar un fracaso escolar. Entonces, a importancia ven de aí, de que a visión nos inflúe en todo. ¿Y cuáles son los problemas más habituales en esta etapa escolar? Os que máis recibimos en consulta son problemas de enfoque, cando cambiamos da pizarra ao papel, que non somos capaces de ver nítida a pizarra ou ver nítido o papel porque o enfoque non está ben axustado. Problemas de movementos dos ollos, cando aprendemos a ler... Os movementos dos ollos son de dous tipos, son de seguimento, cando unha cousa se move, ou saltos de aquí a aquí, vale? Cando lemos facemos saltos moi pequeniños e moi rápidos. Si esos saltos non son precisos ou non están ben axustados, costanos moito aprender a ler. E outro problema de visión que é bastante frecuente é de converxencia. Cando miramos en preto, os nosos ollos fan un movimento hacia dentro, hacia o nariz. Eso é o que se chama converxencia. Para ver unha cousa sola, teñen que estar coordinados e teñen que mirar exactamente o punto que estamos mirando. Se miran un pouco por diante ou un pouco por detrás, podemos ver doble. E aprender a ler vendo doble é moi complicado. E hai moitos nenos que non son capaces de poñerse bizcos. ¿Y cómo una persona a lo mejor, que a ver, al fin y al cabo supongo que tendría que ir a la clínica, chicos, tenéis las redes abajo, pero ¿hay alguna forma de identificar pues algún signo o síntomas que te puedan decir, uy, a lo mejor debería ir a revisar? Pois a ver, unha das cousas que me parecen importantes é saber que este tipo de problemas de visión non doen, non se ven, non se tocan, vale? E un neno ou nena jamás, nunca, jamás de los jamases se vai a queixar de que ve mal ou de que lle costa ver. Porque non o sabe, non sabe que ve mal. A nai dunha paciente unha vez me decía, que eu me enterei de que era amblíope, de que tiña ollo vago, porque un día a nena me dixo, mamá, tú del ojo que non ves? Os nenos non saben que se pode ver diferente. Eu entereime de que era miope porque copiando algo da pizarra nun
nun examen copiei mal e miña nai é miope e dixo, pois vou a revisar. Non sabemos que poden ver diferente. Signos e síntomas que se poden detectar? Que se acercan moito ao papel, que frucen os ollos para ver de lonxe, que inclinan ou tenden a torcer a cabeza, cando son amblíopes ou estrábicos tenden a taparse un ollo así ou tumbándose na mesa, pero tamén son síntomas moi xenéricos, un pouco dores de cabeza, a veces tamén se poden queixar se son moi frecuentes. Nos problemas de enfoque a veces hai ollo vermello ou así, pero claro, son síntomas que igual son difusos, igual doeche cabeza hoxe e mañá tes un día máis descansado e non che doe, sabes? Entón, a mellor forma é revisar. Podemos revisar a partir dos 6 meses, porque se temos ollo vago ou así, suele aparecer pronto e entonces previmos que apareza, a partir dos 6 meses de idade, e despois, en idade escolar, recomendamos unha revisión anual, porque facemos moito traballo en preto e se poden desaxustar. ¿Y crees que los profesores y las escuelas están sensibilizados con estos problemas de manera que están, digamos, más atentos en esta etapa a que pase cualquier cosa para avisar a los padres? No, pero non é problema do profesorado, é problema de que a nosa profesión non se coñece. Entón, todo o mundo coñece que existen ópticas, todo o mundo coñece que existen oftalmólogos e oftalmólogas, pero ninguén coñece que se pode revisar o enfoque, que se poden revisar os movementos dos ollos, que se pode revisar a converxencia, que se pode revisar as habilidades de procesamento da información visual. Entón, é un problema da miña profesión e estamos intentando, de verdade que estamos intentando facernos coñecer. Pero claro, frente a anos e anos de que todo o mundo sabe que son as ópticas e que todo o mundo sabe que é a oftalmoloxía, chegar a ese punto coa optometría é moi complicado. Facemos charlas en coles, a profes e a familias. E entre nós nos estamos formando todo o rato, pero o noso problema é que non saben que existimos. Este ano tiven unha rapaza que levaba 2 anos buscando solución a un problema visual. A profe dixolle, mira, que fai eso, frunce os ollos cando mira a pizarra, fai cousas raras. Foron á óptica, nada, foron ao oftalmólogo, nada. E despois, non sei, por qué, non sei se pasaron por diante do local ou non sei, viñeron a preguntar. E tiña un problema de enfoque e un problema de converxencia. Bueno, pues nosotros aportamos nuestro granito de arena para que la gente claro, pueda llegar a conocer claro, todo esto. Para eso son importantes estas cousas e as redes sociales. Eu que as redes sociales teño unha asignatura pendente, pero hai outras compañías de profesión que lle están dando duro aí tamén. Pero claro, é moi difícil facerse conocer. Entendible. Yo te quería hacer una pregunta por saber si está en tu ámbito. Las personas que tienen el problema de ser bizcos, ¿hay alguna ayuda o terapia visual que se pueda intentar corregir a una etapa temprana? Bizcos cos dous ollos... yo diría con uno, más vale, bien. eso que lle chamamos estrabismo. Vale, sí. Estrabismo. Vamos a especificar el problema. Se trata fundamentalmente, desde o meu punto de vista, un oftalmólogo igual ten outra opinión, pero desde o meu punto de vista se trata fundamentalmente con terapia visual, porque é un problema de alineamento dos eixos, vale? O sea, si nos poñemos dous láseres que nos salen dos ollos, se moven. Entonces, para ver unha cousa única, teñen que estar os dous ollos apuntando aí, vale? Entonces, é un problema de alineamento dos eixos visuais. Un ollo non está apuntando onde debería. E por qué? Porque o cerebro non lle gusta a imaxe dese ollo, probablemente. Pode ser un problema muscular, é certo que os hai que son por problemas musculares, pero hai outros que son porque ao cerebro non lle gusta e entonces apaga ese ollo e o desvía. Entón, a forma de que o cerebro aprenda a traballar con ese ollo é darlle experiencias de facer funcionar ese ollo en presencia do outro. Porque o que fan moitos, o que se facía hasta ahora, era tapar o ollo bon e traballas co outro. E moi ben, ese ollo aprende a traballar, pero aprende a traballar co outro ollo tapado. No momento no que destapas, non sabe traballar. Porque o cerebro, cando están os dous ollos abertos, só sabe traballar co bo. Entón, teslle que dar experiencias para traballar co outro. É certo que se a desviación é moi, moi grande,
a única forma de corrixir de todo esa desviación é operando. E aí é onde entran os oftalmólogos, que tocan os músculos oculares para poñer os ollos rectos. Pero porque teñas os ollos rectos non quere decir que saibas traballar cos dous ollos á vez e que teñas visión en 3D. Entonces, agora moitos oftalmólogos e oftalmólogas están dando conta de que necesitan a terapia visual como reforzo das operacións de estrabismo, porque hai moitos estrabismos que reinciden, que volven a desviar despois da operación, porque o cerebro non sabe traballar con ese ollo e non sabe xuntar as imaxes. Entonces, antes de ver doble, prefire desviar de todo para ser capaz de olvidarse desa imaxe. E para nós, despois, a hora de traballar con terapia visual, é moito máis problema un estrabismo que era hacia dentro, que o corrixes con cirurxía, e despois de cirurxía non sabe funcionar e desvía hacia fora, é moito máis cacao mental para traballar con eso que un estrabismo que o pillas desde o principio antes de operar. Curioso. Yo, chicos, si os parece, pues vamos a entrar ya en el tema de patologías, para ya que Martín lo abriste. Venga. Bueno, después del estrabismo también teníamos así a lo mejor la duda del tema del ojo vago, que si no me equivoco se llama ambliopía. Sí, ¿vale? o nome oficial para duchos é ambliopía. Vale, sí. genial. Pues el tema de la ambliopía, el ojo vago, ¿qué es y qué sucede? A definición de ambliopía é que un ollo ve menos que outro, en cantidad, en agudeza visual, que decimos, incluso coa mellor corrección. Vale? Entonces, un ollo ve normal e o outro ve un 80%, un 70%, un 60%. En ambliopías moi fortes, un 1%. Non ve nada. Causas pode ser as que non se van a traballar. Son as orgánicas e son por un problema da vía visual, pois porque por unha enfermidade que che afectou o ollo, porque tes un nervio que está tocado e non transmite ben a información ou así. E poden ser tamén tóxicas, pois que algún medicamento ou chumbo ou algunha intoxicación que che fastidiou algo na vía visual. Esas non se poden traballar grande cousa. O ollo está fastidiado e está fastidiado. E despois están as que chamamos funcionais, que estas son por fallos no desenvolvemento. Pois o que falábamos antes, cando somos bebés e nos tal, pois hai algún fallo aí que xa sexa porque os ollos non teñen a mesma graduación e entonces o cerebro tira máis a usar un ollo que outro, ou porque simplemente hai algún fallo aí que o cerebro non é capaz de usar ben un ollo e entonces tira máis dun ollo que outro. E tamén polas desviacións, vale? Cando hai un estrabismo tamén se produce unha ambliopía. E consecuencias que non vemos en 3D. Cando non somos capaces de traballar cos dous ollos non vemos en 3D, entonces vai haber problemas de cálculo de distancia, pode ser, si en nenos e en nenas pode ser que sexan máis torpes, que non lles guste xogar a xogos de pelota, deportes e así. E como se trata? Pois hasta ahora o que falábamos, con parche. Pero xa hai estudios oftalmolóxicos que demostran que o parche máis de 2-4 horas ao día non incrementa moito a visión, non incrementa moito a agudeza visual e unha vez que o quitas baixa, polo que falábamos, porque non saben traballar os dous ollos. Entonces, unha vez que abres os dous ollos, o cerebro sempre vai a preferir o millor, porque cando aprendemos de pequenos, cando nos desarrollamos, se crean unhas vías neurolóxicas aí e son moito máis fortes as vías neurolóxicas do ollo bo que as do ollo malo. Entonces, a única forma de darlle experiencias é crear máis vías neurolóxicas do outro lado e iso único que o fai é a terapia visual. E a terapia visual ensinándolle a traballar cos dous ollos abertos á vez, dándolle experiencias ao ollo malo en presencia do ollo bo. Y otro problema también es el daltonismo, que en esta mesa tenemos una persona que puede hablar en primera persona de esto. Sí. Entonces, un poco que nos expliques cómo funciona y si hay alguna opción de intentar solucionarlo con terapia. O daltonismo é un tema conxénito. É un tema dos xenes. Prodúcese porque hai non sei se unha mutación ou que, pero no cromosoma X,
vale? Entonces, preséntase máis en homes que en mulleres, porque en mulleres, como temos 2 cromosomas X, se un está malo pero o outro está bon, non temos daltonismo. E os homes, como só tedes un cromosoma X, se o X está malo, sodes daltónicos. O que pasa é que se afectan as células da retina que transmiten, o sea, que fan a traducción da información de luz a impulso nervioso. Traballan con uns pigmentos, esas células. Entonces, cando hai a mutación, o pigmento afectase. Hai 3 tipos de células na retina, que son como as pantallas RGB, vale? Hai vermello, verde e azul. En función, si está afectado o pigmento do vermello, pues, os colores vermellos mal, que é o que chamamos protanope ou protanopia. Si está afectado o pigmento do verde, os verdes mal. Entonces, a eso chamámonos deuteranopes. E si está afectado o pigmento do azul, o azul mal, e chamámonos tritanopes. Normalmente o daltonismo identifícase co problema vermello-verde, que son os protanopes e os deuteranopes, pero bueno. Pedístesme datos, cierto, no seu momento dixéstesme. Como afecta máis a homes, sei que un 8% dos homes caucásicos teñen daltonismo, non así nos asiáticos e nos africanos, que teñen menos, 4% en asiáticos e 3% en africanos. E 0,5% en muller, 0,5%. O sea, as mulleres temos moi pouco, pero un 15% das mulleres son portadoras. Entonces, esas mulleres, si teñen fillos, é posible, porque podelles tocar o Xbox aos fillos. É posible que sexa. E non se trata, o sea, é algo conxénito, é algo que está aí. Fálase de, ou está moi de moda, aos vídeos estos da xente que se pon as gafas, dos daltónicos que se poñen as gafas e, vexo os colores. Non é exactamente así. O que pasa é como que a luz ten un espectro de luz visible. Non sei se sabes, como o arcoiris, vale? Temos cores no arcoiris. Entonces, os daltónicos teñen unha parte desa luz que non a ven. Entonces, co filtro que facemos é mover. Poñemos un filtro amarelo, un filtro tal, entonces todos os cores son como máis dese tono e entonces se diferencian millor. Si as levamos todas como, si tú tes un problema no vermello e levamos todos os tonos máis hacia azul, che será máis fácil diferenciar cores vermellas verdes porque son máis azuladas. Pero non quere decir que che curara a cor do vermello, o problema do vermello, sabes? O problema no pigmento está aí. E realmente non hai nada que o cure. O sea, é un problema xenético e xa está. Y punto. Bueno, solo de decir que yo vivo muy tranquilo claro, siendo daltónico. Creo que non dá moito. A ver, unha vez que te adaptas e que sabes que tes, non sei, e ademais é que como que se ven como tonos, o sea, bueno, non sei, tú saberás millor, sí. Pero como que se ven certas diferencias entre os vermellos e os verdes, o sea, non é exactamente igual un vermello que un verde. Entonces, vos adaptades. Sabedes como que igual que de pequenos aprendemos as cores, aprendemos que eso é vermello, eso é verde, pues xa está, pues esto que ten este tono de gris é vermello e este que ten este outro tono de gris é verde, e xa está. Es gracioso porque cuando sale el tema y lo tratamos con gente pues de nuestra edad, porque son más vacilones en este tema, lo tratan como si fuese una alienígena. Uy, mira este verde y este, ¿qué color es? Sí. No, ahí, o sea, lo mío es marrón y verde, y sí que es verdad que hay tonalidades que si se parecen mucho, Costa más. Me cuesta mucho, pero sí, yo sé que el césped es verde, sé que el tronco de un árbol es marrón, ¿sabes? Claro, pero o sea, vas aprendiendo, que no sé. Totalmente. Bueno, pues ahora entrando un poco, pues ahora vamos a ir a la higiene visual. Me gustaría volver a tratar un poco el uso de las pantallas, ¿no? Un poco ese consejo que le harías a las personas para cuidar esa higiene visual y controlar el uso de estas pantallas. Pois, a ver, o que recomendamos sempre é non achegarse demasiado, vale? Como moi preto a 40 centímetros, vale? Incluso as de ordenador, incluso máis longe, pero
Porque nas de ordenador, bueno, ahora nos móviles e todo podemos regular, pero podemos regular o tamaño de letra. Entonces, canto máis cerca, máis esforzo de enfoque facemos, máis tiramos a desenrolar miopía. Sobre todo en idade escolar, que o ollo está medrando aínda. Entón, 40 centímetros polo menos, e se podemos, canto máis grande, millor. Eu isto non cumplo moito, pero bueno, non me fagades caso a mí, non fagades o que fago, sino que digo, vale? La teoría. Claro, a teoría. E despois, a outra teoría é o que chamamos a regla 20-20-20. Por cada 20 minutos de traballo, descansamos 20 segundos mirando ao lonxe, polo menos 20 pés, que son 6 metros. Vale? Entón, o que temos que facer é de relaxar ese enfoque, mirando ao lonxe e darlle un pouco de respiro ao sistema visual, vale? Eso, e respecto a pantallas. Filtros de luz azul e así, últimamente xa están salindo estudios que din que non influen, que non alteran, o sea, a luz azul das pantallas non altera moito nada, entonces por levar un filtro de luz azul nas gafas ou eso non mellora. Y luego el tema de verano, estamos llegando a esta época donde sales a la calle y igual tienes que ir con los ojos entrecerrados porque no ves, porque hay demasiada luz. Las gafas de sol, ¿hasta qué punto tiene que ser un elemento indispensable? Bastante. A luz solar ten, como que falábamos antes, un espectro que si entra en retina pode dañar as células da retina, sobre todo os ultravioletas. Entón, as gafas de sol o que fan é ter un filtro para ultravioleta. E por moito que a nosa pupila se cerra para impedir o paso de luz cando hai moita luz, o ultravioleta sigue pasando. E a única forma de quitar o ultravioleta é levar unha gafa de sol. Entón, as gafas de sol pódense poñer a partir dos 6 meses de idade tamén. Que pasa? Que como falábamos antes, para desenrolarnos necesitamos luz. E para que se desenrolen as neuronas necesitan luz. Entonces, non pasarse tampouco de poñerlle gafas de sol aos bebés. Si vamos a estar con luz na cara directamente, con o sol na praia, gafa de sol. Si vas a estar nunha terraza, sombra ou tal, non fai falta. E para os adultos, cando che molesta o sol. El ejemplo que dije. Claro, cando che molesta o sol, gafa. O mellor é que a uses sempre. Sempre que vayas a estar fora a luz directa e tal, por eso, porque canto menos dañes a retina, mellor. En neve tamén, porque parece que non, pero a neve reflexa un montón. Igual que na praia, a praia tamén reflexa un montón a luz do sol. E na praia non hai ninguén con gafa de sol, pero bueno. Porque claro, hai que quitala despois, pero para bañarse. Pero deberíamos levar gafa de sol. Genial. Y ahora, una cosa que a mí me encantaría profundizar, que es en el tema de alimentación, el mito de si comes zanahoria te mejora la vista. ¿Realmente esto es verdad? A ver, en alimentación como en todo, ¿no? A alimentación ten que ser variada e completa. Zanahoria ten unha vitamina que é a vitamina A, que é a que utilizan os pigmentos das células que falábamos antes. Entón, ben comer zanahoria para os ollos? Sí. Que podes vivir sin comer zanahoria? Tamén. Porque a mesma vitamina A está no leite, está no tomate, está nos nísperos, todas as cousas así que son de cor alaranxada teñen ou vermella ou amarela teñen vitamina A. Entón, zanahoria especificamente, zanahoria como símbolo da vitamina A, pero non especificamente zanahoria, pero sí. Pero o fundamental é dieta variada, como para todo. Pato. Ahora vamos con otro ámbito, que es el de las gafas y las lentes de contacto, lentillas. Entonces, yo te quería preguntar un poco cuándo es más recomendable usar unas u otras. A gusto do paciente. A ver, as cousas como son. Usamos as lentillas por comodidade, porque non nos este a gafa, pero vamos, que eso cada un o que queira. Casos nos que non se recomendan lentillas, matizando, con ollo seco. Si tes o ollo moi seco, a lentilla casi sempre vai empeorar o ollo seco, porque
ollo seco, nos temos a córnea, que é a parte transparente de diante do ollo, e por encima deso hai unha capa de auga con grasita que é a lágrima. Entón, a lentilla vai no medio desa capa de auga e deixa un pouco de auga entre a lentilla e o ollo e un pouco por fora da lentilla. Se esa capa é moi fina ou moi delgada ou está alterada porque temos ollo seco, a lentilla vai alterar aínda máis, entonces vamos a ter máis síntomas de sequedad, máis de picor, máis de todo. Entonces, matizando, pero con ollo seco as lentillas complicado. Cando sí se recomendan lentillas? En ambliopías de diferencia de graduación. Por qué? Porque as gafas, aínda que non se nota moito, depende tamén un pouco da graduación, cambian o tamaño da imaxe. Entonces, hai ambliopes que son míopes dun ollo e hipermétropes do outro. Entonces, do ollo que son hipermétropes van ter unha imaxe moito máis grande que do ollo que son míopes en gafa, que van a ter a imaxe moito máis pequena. Si temos que xuntar unha imaxe moi grande con unha moi pequena, o cerebro non xunta, non é capaz. Entonces, cal é a forma de facer as imaxes do mesmo tamaño? Unha lentilla. A lentilla dá as imaxes exactamente do mesmo tamaño porque vai pegada ao ollo. E aí sí que se recomendan lentillas, incluso en nenas pequenos, vale? E polo demais, por comodidade, pois o que lle sexa máis cómodo a cada un. Despois, sempre que se poñan lentillas, seguir os usos recomendados, pois o óptica optometrista, por favor, que ahora... Ahí es donde quería entrar. Venga, Ahí es donde quería entra. Porque yo he visto barbaridades. Yo, en mi caso, nunca he usado lentes de contacto, lentillas, porque bueno, cuando fui no me las dieron porque tengo un poco de astigmatismo, entonces me dijeron, no, para esto no. Pero he visto más barbaridades de esto de vamos de fiesta. Bueno, me llevé un par de lentillas para 5 días y ves que no lo cuidan, no le echan líquido. Entonces, primero te quería preguntar cuáles son, digamos, el cuidado óptimo para unas lentillas. A ver, hai varios tipos de lentillas, vale? As máis típicas e as máis habituales son as que chamamos lentillas blandas. Entonces, dentro das lentillas blandas hai varios tipos tamén. Hai as que se usan durante un mes e hai as que se cambian todos os días. Se tes unha lentilla que se cambia todos os días, se cambia todos os días. Non se usa 5 días e despois se cambia. Non, se cambia todos os días. Por qué? Porque esas lentillas non están feitas para estar en líquido limpiador e non están feitas para durar máis de un día. Entonces, esas lentillas van a coller moitísima merda da lágrima, grasa, as que si te maquillas van a coller maquillaxe, van a coller tal que se queda dentro da lentilla. E iso despois o metes no ollo. E iso despois rasca o ollo. E non. As lentillas de día son para usar no día e tirar o lixo. Punto, se acabou. Ai, que solo puxen unha hora. Me dá igual. Se tira o lixo. Ai, que solo... me dá igual. O lixo, punto. As de mes son para usar un mes, 30 días. Ai, que cada día solo usei 2 horas. Me dá igual, 30 días. O lixo, claro, porque nese mes, aínda que as laves ben, aínda que tal, se vai acumulando aí cousa. Entonces, son para usar un mes. Punto, se acabou. Ahora, no día, o que recomendamos é usar o que se recomenda é usar as lentillas máximo 8 horas ao día. Por qué? Bueno, que máis dá se salín de festa? Vale. Por que só 8 horas? Porque a córnea, a parte transparente de diante do ollo, necesita oxígeno. Entonces, aínda que a lentilla está feita para que lle pase o oxígeno a través da lentilla, aínda así estás tapando. Algo sempre estás tapando. Entonces, está feita, está pensada para que lle pase oxígeno suficiente se a usas 8 horas. Se a usas 16 horas, non lle durante as outras 8 horas non lle chega oxígeno suficiente á córnea. Entonces, que nos pasa despois? Que abusamos das lentillas e nos producen problemas e despois temos que deixar de usar as lentillas, que eso lle pasa a moita xente tamén. Entón, son para usar 8 horas ao día como moito. Hai lentillas que son para usar solo pola noite. Pois esas solo pola noite. Están pensadas para usar pola noite, pois solo pola noite, xa está. Para dormir, pois para dormir.
Que máis? A ver, que máis tipos de lentillas hai? Que máis burradas facemos? Dormir coas lentillas. Se as lentillas están para usar polo día, están para usar polo día, polo mínimo motivo. Porque se tú tes a córnea e necesita un oxígeno e lle pos o párpado por encima para dormir, xa menos oxígeno. E lle pos a lentilla no medio, menos oxígeno aínda. Que necesidade tes? E ademais estás dormindo con un cacharro aí cheo de mierda. Bueno, de mierda non, pero eso, dos restos de todo o día. Por qué? Por que necesidade tes de dormir coa lentilla? Eu xa sei que cando chegas de festa, pois estás moi cansa para quitar. Me dá igual, te as quitas, por favor. E e despois, formas de limpialas. Cada líquido ten a súa forma de usarse, pero os líquidos habituales que se dan coas lentillas blandas son o que chamamos líquidos multipropósito. Como se debe limpar unha lentilla? Se pon na palma da man, se lle bota un pouco de líquido e se frota un pouco. Vale, coa yema do dedo, non coa uña, que senón a rompemos. Coa yema do dedo. Por que a frotamos? Para quitar as cousas que queden por fora. As que xa están incrustadas dentro da lente, pois xa están incrustadas dentro da lente, pero as que están por fora, limpámolas un pouco. E despois gardámolo dentro do líquido para dúas cousas, para que quede ben hidratada a lentilla e para que esas cousas que estaban aí dentro, si poden salir, que salgan para fora para o líquido e non queden na lentilla. E creo que con isto todos os consellos de uso de lentillas. Chicos, papel y boli. Luego, curioseando un poco, vimos una alternativa que es la de lo voy a leer. Ortoqueratología. Sí. ¿Qué es y cómo funciona? Vale. Son un tipo de lentillas que son rígidas, ¿vale? Son duras. Y son más, en tamaño, son un chisco máis pequenas que as blandas. Son para usar de noite. Entonces, que é o que fan? Moldean a córnea, cambianlle un pouco a forma a córnea. A nosa córnea suele ser redondeada, entonces o que fan é como aplanala un pouco polo centro. E que conseguimos? Aplanala polo centro para os miopes. Para os hipermétropes, apreta un pouco polos bordes. Que facemos con isto? Que nos pon a graduación da lentilla na córnea. Entonces, cando quitamos a lentilla, a córnea queda con esa forma e non necesitamos nada, nin gafa nin lentilla para ver ben. Entón, é un pouco... O efecto que fai na córnea é un pouco parecido ao que fai a cirurxía refractiva de tallado de córnea, vale? Hai varios tipos de cirurxía refractiva, pero unha é que che tallan a córnea cun láser, vale? Quitanche un trozo de córnea para poñerche a graduación na córnea. E a Orto-K fai o mismo, fai ese moldeado, pero é reversible. Quero dicir, se tú un día queres deixar de usar as lentes de Orto-K, deixas de usalas e tes a túa graduación en gafa ou en lentilla, o que queiras. Que outra cousa ten boa tamén, que podes ir variando a graduación. Se che cambia a graduación co paso do tempo, polo que sea, podes ir cambiando as lentillas para adaptar. Mentras que na cirurxía refractiva operante coa graduación que tes no momento da operación, pero se despois che aumenta ou che varía, ou astigmatismo ou que sexa, tes que reoperar, o sea, ou poñer outra gafa ou outra lentilla, ou por iso a moita xente tamén lle pasa que despois ten que usar gafas despois de operarse. Que é o malo? Que comparando precios, a Orto-K é máis cara, no sentido de que o par de lentes son 1.000 euros, creo. O sea, os dos dous ollos son 1.000 euros e se deberían renovar cada ano ou cada 2 anos. Depende un pouco de como este a lente e de como este a graduación ou así. Mentras que a cirurxía refractiva, pues, non sei agora canto cobran, pero que serán 3.000 euros ou algo así, e unha vez. Entón, claro, tamén depende de si queres pasar polo quirófano, si non. As cirurxías refractivas tenden a dar despois algo de problema de ollo seco, porque como estás alterando a córnea, estás alterando os nervios da córnea, e entonces despois a produción de lágrima non é exactamente igual, porque os nervios que teñen a sensación, que dan a sensación ao ollo para producir máis ou menos lágrimas están alterados. Pero bueno, é unha opción. E eso, póñense pola noite e polo día ves ben.
Bueno, chicos, chicas, antes de seguir con el podcast con Saleta, que estamos disfrutando un montón, darle las gracias a nuestro patrocinador, Rayola Networks, que para quien no conozca lo que es Rayola Networks, es un hosting web donde puedes crear tu propia página web y tenerla ahí subida en la nube. Además, no solo para páginas web, sino también gestionas tu dominio con un gestor para correos, por ejemplo, por si queremos nosotros mandar con nuestro dominio un correo en el caso de Saleta, por ejemplo, le mandaríamos con contacto@tolkientimes.com, y también lo puedes hacer con tu propio dominio por si quieres mandar correos para tu empresa o para cualquier cosa. Tienes Rayola Networks. Y algo muy bueno de Rayola, que nosotros lo destacamos bastante, es que al fin y al cabo tiene una infraestructura en España y sobre todo el servicio 24 horas, que al fin y al cabo pues a nosotros nos ha pasado alguna vez de tener que solicitar ahí algún servicio y pues al momento nos contesta, y eso siempre es de agradecer. Y por nuestra parte tenemos un 20% de descuento con Rayola. Tenéis el link abajo por si quieres tu propio hosting web. Así que dicho esto, seguimos con el podcast. Bueno, genial. Curioso. Ahora vamos con un tema que supongo que será el que quieres desarrollar bien, que es un poco esa terapia visual. Entonces, ¿qué es y cómo funciona? Pues a ver, a terapia visual en sí son exercicios, vale? Son exercicios que melloran habilidades visuales, pois as que falábamos antes, as de enfoque, movementos e tamén as habilidades visuales de percepción. O que queremos é darlle experiencias novas ao cerebro para que aprenda a ver dunha maneira diferente, vale? Que é o bon que unha vez que o cerebro aprende e que creamos esas vías neurolóxicas, xa non se desaprende, porque xa vai a preferir usar, porque é unha forma máis efectiva de traballar para ele, entonces vai a preferir usar esas vías neuronales que non usalas, e a base de uso se siguen mantendo. Que podemos tratar con terapia visual? Podemos tratar disfuncións acomodativas, de problemas de enfoque, disfuncións de motilidade ocular, de como se moven os ollos, disfuncións de visión binocular, que entra pois, a converxencia que falábamos antes, e entra tamén a visión en 3D, e entra tamén a ambliopía e o estrabismo. E despois podemos tratar tamén, que aínda non falamos moito delas, as habilidades de procesamento da información visual. Pues cómo entendemos un mundo que nos rodea. Sí, no, pues a mí, o sea, justo te iba a decir, si quieres profundizar en las habilidades de procesamiento. Sí. Porque me parece un tema súper curioso, porque, bueno... Pues a ver, dividimos... É complicado isto, É o que vos comentei un pouco, un pouco antes. Si me explayo, podemos estar aquí falando unha hora, pero... A ver, divídense como en tres grandes grupos, vale? Son as que chamamos como psicomotrices ou de visoespacialidade, que como entendemos onde están as cousas, vale? E esas están relacionadas, estas se adquiren cando gateamos e así, e están relacionadas con como entendemos o noso corpo, a nosa dereita, a nosa esquerda e a dereita e a esquerda do resto do mundo. Como entendemos a lateralidade nas cousas, un B non é igual que un D porque están espellados, un P non é igual que un Q porque están espellados, e como... E despois temos tamén as de análise visual, que esas é que son as cousas. Vale, entonces aquí metemos a discriminación visual, que para ler nos axuda a diferenciar unhas letras doutras. Unha A en imprenta non é igual que unha E, vale? E nos axuda a diferenciar palabras tamén. As mismas letras reordenadas fan dúas palabras diferentes, vale? Casa e saca non son o mesmo, vale? E iso é discriminación visual. Nos axuda a diferenciar dúas cousas moi parecidas, pero que teñen pequenas diferencias. Temos memoria visual tamén. Temos que nos axuda tamén a reconocer palabras rápido. Si temos a memoria visual das palabras, podemos reconocerlas rápido. Relacións visoespaciais, que é entender cando unha cousa está espellada, está xirada, como se posicionan as cousas e se relacionan entre elas. A constancia de forma, que é entender que unha cousa é igual, aínda que cambie de tamaño ou de posición. Entón, unha A mayúscula e unha A minúscula son a mesma letra, aínda que teña formas diferentes, e iso hai que entendelo visualmente. A figura fondo, que é ser capaz de reconocer unha cousa nun mogollón, entón axúdanos a atopar a posición no texto,
a se estamos copiando algo da pizarra, saber en que parte da pizarra estou e saber en que parte do cuaderno estou, onde teño que colocar as cousas, vale? E o peche visual. O peche visual é ser capaz de inferenciar o conxunto polos cachos. Se eu teño un triángulo, pero lle faltan cachos, eu sei que é un triángulo igual, porque sei inferenciar. O peche visual sírvenos tamén para reconocer as palabras. Non sei se conocedes ou se o vistes algunha vez un texto que ten todas as letras desordenadas das palabras. Sí, e que sabes... E que sabes sí. ler exactamente igual aínda que as letras estén desordenadas. Eso é peche visual. Tú reconoces a palabra non pola orden na que están as letras, sino porque están esas letras aí, tú xa sabes que palabra é. E é tamén a habilidade que utilizamos nas ilusións ópticas, que podes ver unha cousa a outra, a vella e a moza. Sí. Pois, en función de como peches a imaxe, de como utilices a habilidade de peche visual, ou ves unha cousa ou ves outra. Eso non era lo de como... Hay libros de eso, ¿no? Sí. Que yo me acuerdo que en nuestra biblioteca teníamos un libro y yo lo que hacía era como hacer el ojo, hacer así. Esos son os do ollo máxico. E esos traballan con visión en 3 dimensións e coa converxencia e a diverxencia. Es una pasada. Esos son guais tamén. E quédame outro grupo de habilidades visuales que son as de integración con outros sistemas. Isto é fácil de entender. Por que na pandemia estábamos todos xordos ao levar mascarillas? A vos non vos pasaba? Que falabas con alguén e non entendías o que che estaba dicindo e non era porque non o escoitases, sino porque non entendías o que che estaba dicindo. Cando falas con alguén, apóiaste da información visual que che dá o movemento da boca da persona. Cando dous sonidos sonan moi parecido, a visión diche que che están dicindo. Entonces, se che falta a parte visual, hai veces que non entendes o que che falan. E despois valoramos tamén como se coordina a visión con movimento. Como tú ves algo e o plasmas nun papel. Esas son habilidades de procesamiento de información. Saleta, perdón por cortarte, pero es que me acaba de surgir una curiosidad por el hecho de que comentabas por lo de la mascarilla. Entonces, si por ejemplo una persona que le cuesta vocalizar, o sea, quiero decir, a la hora de hablar que cierra más la boca. Sí, a ti vai ser máis complicado entender o que che dice. Vale. Aínda que os sonidos estén ben, se falas todo o rato, tú, vai ser moito máis complicado saber se está dicindo A ou B ou C ou D. Vale. Sí ou non? Sí, total. A visión se integra con outras habilidades. Por eso decimos que o 80% da información que recibimos é visual, porque non só é visión con audición, é visión con moverse, é visión con outras cousas. A mí me surge la duda un poco de esta evaluación que vosotros le hacéis en este caso a los pacientes, porque de un oculista siempre está la pantallita con las letras, es lo mítico y lo de que te ponen las lentes, pero claro, ¿tú qué evaluación haces cuando te va una persona? Pois, graduamos tamén, igual que che fai na óptica ou che fai un oftalmólogo, un apunte. Sí. Os oftalmólogos non estudian para graduar, vale? A ver, poden non facer porque teñen experiencia, porque cando fixeron o MIR e as prácticas do MIR, alguén que sabía lles ensinou, pero non é o seu cometido principal, vale? O cometido principal é dos ópticos optometristas. Zapateros sus zapatos. Claro, a ver. A ver, as cousas como son. E eles teñen moitísimo campo, o sea, teñen moitísimo campo. Cando vas a unha clínica especializada en oftalmoloxía hai 50.000 especialistas. O de retina, o de glaucoma, o de córnea, o sea, 50.000 especialidades. Entonces, por favor, déxame graduar a mí, que para eso estudiei e fixen 4 anos de graduación, por favor. Entonces, graduamos. Outras cousas que miramos, que falábamos, enfoque. Vale, fago probas tanto de canta capacidade de enfoque tes como canta flexibilidade de enfoque tes, como de rápido eres capaz de facer cambios de enfoque, lonxe cerca nun minuto. Capacidade de mover os ollos,
vale? E de mover os ollos de maneira automática. Tú estás pensando noutra cosa, pero os teus ollos se están movendo igual. Estás falando, pero os teus ollos se están movendo igual. E de mover os ollos cando hai distraccións. Perdón que te interrumpa. ¿Puedes, digamos, mientras explicas, dar el ejemplo de cómo lo haces? Porque, claro, me surge la curiosidad. Digo, vale, el seguimiento visual. ¿Qué haces? ¿Pones un lápiz y sigues? Sí, sí. No clavé. Tal cual, sí, sí. E si quero saber se está automatizado, pregunto, pues, cos nenos normalmente, ou coas nenas, preguntolles que almorzaron ou que comeron ese día, mentras lles pido que sigan unha cousa cos ollos. Cando valoro os saltos, pues o mismo, fagolles, digolles, ahora aquí, ahora aquí, ahora aquí, ahora aquí, ahora fálame, ahora non sei que, ahora movo, e a ver se se distraen cando movo en periferia. Sí, así. Despois, valoramos tamén o da converxencia. Isto hai moitas formas de valorar, o sea, valoramos varias cousas. Primeiro, cal é a posición dos ollos, que aí valoramos tamén se hai estrabismo ou non hai estrabismo, vale? Valoramos se xusto están apuntando os ollos ao sitio que están mirando ou están un pouco por diante, un pouco por detrás. Valoramos a flexibilidade ou amplitude primeiro, o rango, todo o que teño para facer o movimento de ollos rectos, ollos mirando en cerca. E a flexibilidade tamén se pode valorar. Cantos cambios de abrir e cerrar de ollos rectos, ollos mirando en cerca podo facer nun minuto. Son moitas cousas que miramos. Sí, sí. Despois valoramos tamén a visión en 3 dimensións, porque que sexas capaz de facer todo isto non quere decir que teñas unha boa capacidade de ver en 3 dimensións. E igual que coas letras, miramos como de pequenos son os detalles que podes ver, tanto en lonxe como en preto. En a visión en 3 dimensións tamén hai isto, vale? Hai rango, o sea, sí, como detalle no que eres capaz de percibir o 3D. Si dúas cousas están moi xuntiñas, eres capaz de ver aínda así que eso está en 3 dimensións, aínda que tamén o vexas aquí. Entonces, aí tamén hai. E despois valoramos dentro da valoración inicial xeral, valoramos un pouco a saúde das estructuras, vale? Non me vou a meter en diagnosticar, é o traballo de oftalmoloxía, vale? Pero eu si sei se un ollo está ben ou non está ben. Sei se hai un problema de córnea ou non hai un problema de córnea. Non che vou a decir por que o tes, nin que problema é, pero eu si vexo, se eu tingo con un tinte laranxa e vexo que co filtro azul me salen aí uns puntos, eu sei que eso non é normal. A tua córnea non debería estar así. E o que che vou a decir é que se me parece grave ou suficientemente grave, que vayas a un oftalmólogo ou unha oftalmóloga e que te valore. Eso non é unha valoración básica xeral, vale? Pero despois, si sobre todo en nenos e nenas en idade escolar, si vemos que polos síntomas que nos comentan, ou porque sempre facemos un cuestionario previo, vale? Para que nos dé un pouco de información tamén de que probas falta facer. Si vemos que hai problemas na escola de aprendizaxe cos habilidades visuais que comentábamos antes, entonces facemos unha valoración máis exhaustiva na que metemos as habilidades visuales. E entonces se alarga moitísimo e normalmente o facemos en 2 días diferentes. A mí, una curiosidad, porque yo, por ejemplo, estudiar INEF y tal, pues tenemos una asignatura que es bases motrices y así, y era un poco la duda sobre la visión 3D. ¿Hay una edad a la que la desarrollas? Sí, empezase a desenrolar coa converxencia cando empezamos a gatear. Sí, empeza bastante pronto. Por eso decimos que empezamos a facer valoracións a partir dos 6 meses. Porque se xa non hai unha boa coordinación entre os ollos, xa se vai a ver afectada a visión en 3 dimensións. Vale, se xa empeza a haber unha ambliopía, xa vai a haber unha afectación a nivel de visión en 3 dimensións. Entonces, por eso son importantes tamén facer valoracións en bebés. Entonces, desde aquí supongo que quieres mandar un mensaje de... aunque parezca que todo vaya bien, nunca viene mal una revisión. Tienes un hijo de 6 meses, a partir de 6 meses, que vayas y revises que todo esté bien, porque supongo que con una detección temprana, pues ajustar mejor la solución. É certo que a veces pode dar síntomas,
pero hai veces que non. E os ambliopes e os estrábicos porque os ves, teñen un ollo torto, ou pa fora ou pa dentro, pero teñen un ollo torto, entonces a esos vales revisar sí ou sí. Pero os ambliopes non. E os ambliopes empezan bastante pronto, porque eso, empezan co desenrolo, e non os vas a detectar. Porque esos nin van a fruncir os ollos, nin lles vai doer a cabeza, nin... Entonces, canto antes o pillemos, millor, porque lles axudamos a que se desenrolen ben. E despois que, eso, un problema de converxencia ou un problema de enfoque ou tal, sí que é certo que pode dar algo de síntomas, pero os nenos e as nenas non se van a queixar. Entón, non sei, é mellor revisar de vez en cuando, non che digo, eu que sei, todos os días, pero jolín, de vez en cuando, eso, en idade escolar recomendamos unha vez ao ano, porque aínda que fagas terapia visual, sempre pode haber algún pequeno desaxuste, pois unha época que tes máis en cerca e entonces tiras máis do enfoque e entonces se desaxusta un pouco, pois por revisar, pois facemos unha revisión e que está todo ben, pois ala. Bueno, chicos, chicas, aunque esté hablando de edad escolar, también ir a hacer una revisión vosotros, que seguramente os venga bien. Sí. Luego, queríamos también a lo mejor preguntarte si tienes algún caso que esa terapia visual haya marcado a lo mejor un antes y un después. Hai un libro que se chama Ven en tres dimensiones. A autora é Susan R. Barry. Entonces, ela conta como ela perdera a visión en tres dimensións e a base de terapia visual a volveu a recuperar. E como foi para ela, ela nunha pasaxe do libro conta como foi para ela ao nevar entender que os copos tiñan profundidades, que non caían todos os copos así en pantalla, claro, que estaban como a diferentes profundidades. E aparte de eso, pois eso, nenos que ves super torpes, que toda a vida, ou nenas que ves super torpes, que non querían xogar, que non querían montar en bicicleta, que non querían pois facer ningún tipo de deporte porque eran super torpes ou porque se lles daba fatal ou non sei que. Estos nenos con terapia visual melloran que flipas, e de non pasar a querer facer nada, pasan a montar en bici, a andar en patins, a estar felices na rúa xogando, xa flipas. Vale, ahora vamos ya con las preguntas de la audiencia. Entonces vamos a ir diciéndote y nos das ahí la respuesta. Empezamos con la primera, que es: ¿qué hábitos diarios ayudan a cuidar la visión? O que falábamos antes, o 20-20-20. Por cada 20 minutos de traballo en preto, 20 segundos de descanso, mirando a 20 pés ou a 6 metros. É o mellor que podedes facer. Eso e o ocio, o aire libre, ou non aquí, por favor. É que, en serio, estamos como super metidos aquí nunha cúpula e necesitamos estimulación, o sea, necesitamos todos movernos. Vale, tengo una duda. Si tu momento de desconectar es irte de estar estudiando a sentarte en un banco abajo y leer, ¿no ayudamos mucho a esto o sí? ¿Sabes por qué ayuda? Algo sí. ¿Sabes por qué? Porque tú cando estás estudiando estás entre 4 paredes. E a túa información de visión periférica é blanco e blanco e blanco. Cando estás nun parque, por moito que estés aquí, tes unha persona pasando por aquí, outra pasando por aí, tes un neno xogando ali, que che está estimulando aquí. É diferente, non é igual, e tes a luz do sol. Non tes unha luz artificial. Entonces, xa é mellor. Perfecto. Y luego, otra duda de la audiencia es si hay algún ejercicio para relajar la vista. A ver, mirar en lonxe é un exercicio e despois hai... non é exactamente para relaxar a vista, pero é como para reducir pulsacións. É como para... Calmar. Sí. Que pechar os ollos e poñer como as palmas das mans apretando un chisco. Si están quentes, mellor, que as niñas están un pouco frías. Que estamos un pouco as mans. Calienta las manos, Martín. Ya están calientes. E poñemos un pouco. Dios mío, pero esto parece una discoteca. Chicos, hacerlo en casa mientras. Igual estoy apretando de más. Sí, a ver, non hai que apretar moito, non?
Estoy viendo luces que parpadean. Pero activamos unha parte do sistema nervioso autónomo que reduce un pouco as pulsacións e nos relaxa e nos calma. Creo que me pasa. Que bruto eres. No, non é apretar, é apoiar un pouco. Se relajó demasiado. Non é apretar, é apoiar un pouco Ya, ya, solo. Bueno, otra pregunta que ya está contestada, igualmente la hago. Sí, dale. ¿Cuándo debería hacerse una revisión visual completa? Pois eso, en idade escolar cada ano e en adultos eu diría cada 2 ou cada 3, pero é certo que si non... A ver, é que estamos todos moito co de cerca, entonces tiramos moito de enfoque. Pero unha vez que xa tes adquiridas máis ou menos as habilidades visuales e non estás estudiando con moito... E mantés eso, pois as cousas de higiene visual que falábamos, pois 40 centímetros de distancia, non comentamos, pero unha boa iluminación do texto cando lees e así. Non ler tumbado tamén, que non o dixen. Detalle, non ler tumbado. Non sei se vistes o vídeo del hormiguero, non son moi fan del hormiguero, pero este vídeo está guai. O vídeo de como xiran os ollos, que os ollos teñen un movimento de xiro así. Sí. Pois os ollos, cando nos tumbamos, non se tumban con nós, tenden a compensar facendo este movimento. E despois, cando estamos lendo, nesta posición, temos que facer isto. Entonces, non están converxendo os dous ollos igual, nin están facendo a forza igual que se estamos así. O sea, os músculos que interveñen non son os mismos se estamos tumbaos que se estamos lendo normal. Entonces, eso pode producir problemas de visión binocular, de estereosis e de enfoque e de xuntar as imaxes. E ademais, si lemos na cama, na almofada ou así, moitas veces tamén pasa que tapamos un ollo e estamos usando solo o outro. E eso tamén pode producir, sobre todo cando somos pequenos, porque a nosa visión ainda está en desenrolo. Entonces, claro, todas esas son experiencias ás que o cerebro se acostuma. Entonces, mellor sempre darlle experiencias nas que traballen os dous ollos e os dous ollos por igual. ¿Y cómo influye la visión en la postura y la motricidad? Igual que falábamos antes, como vemos fai como nos relacionemos co mundo. Entón, nós temos un esquema corporal feito aquí no cerebro e temos tendencia a darlle preferencia a un lado sobre outro. Se esa preferencia é moi, moi grande, tendemos a centrar todo con respecto a ese lado. Entonces tendemos a todo o noso corpo xiralo ou favorecer ese lado. Visualmente hai unha cousa que chamamos que son prismas xemelgos, que o que fan é movernos toda a imaxe un poquinho, vale? A outro lado. Para que? Para favorecer posturas ou para favorecer a sensación nosa do outro lado do corpo que non lle estamos dando tanto feedback. Entón, se eu estou moi centrada neste lado e tendo moito a tirar deste lado e teño toda a columna muscular cargada deste lado, podo usar prismas xemelgos para mover toda a imaxe hacia o lado contrario, darlle ao meu corpo sensación de todo este lado e empezar a utilizar este lado e cargar menos este. E iso pode afectar a postura. Hai fisios que o usan. Me ha llamado muchísimo la atención, me parece un detallazo. Vale, otra pregunta que esta es que me hace muchísima gracia es porque a veces vemos como si fuesen moscas en el cielo. Dentro do ollo hai un líquido que se chama vitrio, non é líquido, é como un gel que está formado de colágeno, entre outras cousas. E aí a veces quedan restos do metabolismo das células da retina e das outras que hai por aí polo ollo. E
E entonces esas zonas quedan como máis oscuras dentro do vitrio, son como zonas que en vez de estar clariñas, transparentes, normales, están como máis oscuras. E eso, a veces, si temos un fondo blanco ou así, podemos velo. E é o que lle chamamos moscas volantes. Hai outras que aparecen por tensións na retina. Aos miopes moi altos, os que teñen moita graduación de miopía, son miopes tan altos porque teñen o ollo bastante grande, teñen o ollo estirado. Entonces, cando teñen o ollo grande, a retina está máis tensa. E entón, nesas zonas, en algunhas zonas de tensión da retina, poden aparecer, pois eso, como os fogonazos que vías tú ahora cando puxeches as más, que dixeches, pero isto é como unha discoteca. Pois un pouco eso. Eso non son miodesopsias, eso son fotopsias, que se chaman. E existen as dúas cousas. As moscas volantes son por restos no vitrio e as fotopsias son por retina. É certo que os oftalmólogos din que si tes un aumento moi grande, porque todos temos algunha mosca voante por aí, si te fixas, todos temos algunha, pero nos miopes magnos en oftalmoloxía recomendan que si hai un aumento moi grande de moscas voantes, que vayas a facer unha revisión, porque pode ser que teñas un desprendemento de vitrio ou de retina. É un dos indicios de que pode haber un problema dese tipo. Entón, si hai un incremento moi grande, hai que ir a revisar a oftalmoloxía, que son os encargados deso. Te queremos preguntar un pouco la diferencia entre presbicia, miopía e hipermetropía. Vale, miopía e hipermetropía son estados refractivos, vale? Dependen, sobre todo, do tamaño do ollo. Vale, os miopes teñen o ollo os que dixen miopes ou hipermetropes? Vale, os miopes teñen o ollo un chisco máis grande do normal. Hai uns valores normales de tamaño de ollo, vale? Os valores, sí, normativos. E os hipermétropes teñen un pouco máis pequeno. Entonces, isto é un pouco difícil de explicarlo sen un dibuixo. Pero a luz entra no ollo e se enfoca en retina. Si o ollo máis grande, enfócase antes de retina. E entonces vemos borroso, é un miope. Si o ollo máis pequeno, enfócase por detrás de retina, vemos borroso igual e somos hipermétropes. Entonces poñemos unha lente que nos leva o foco á retina. Que é a presbicia? A presbicia é a pérdida de capacidade de enfoque. Nos, cando miramos en lonxe, enfocamos en retina, e cando miramos en preto, temos unha lente dentro do ollo, que é o cristalino, que cambia de tamaño, se pon un poquito máis gorda, e fai que sigamos enfocando en retina. Que pasa con esa lente? Que perde elasticidade co paso dos anos. Entón, a partir dos 40 ou 45, empeza a estar tan dura que non ten forza suficiente para enfocar en retina. E entonces queda o noso foco un pouco por detrás. Que facemos? Poñemos unha gafiña de cerca e xa enfocamos en retina. A medida que pasan os anos, cada vez a lente está máis dura e cada vez necesitamos máis graduación para ver mellor en cerca. E iso é o que lle chamamos presbicia. E non hai ningún ejercicio que pueda ayudar a... É certo que a terapia visual e os exercicios como de enfoque poden axudar a como... que non sei como explícalo moi ben, como que si estás facendo exercicios de estirar e encoller a lente esa que temos, como que podes alargar un pouco a elasticidade esa que ten. Pero quero decir, vai acabar endurecendo igualmente, que, o sea, endurece, e cando está dura, cando e ademais se pon opaca, cando perde a transparencia, é a catarata. Ahora, bueno, yéndonos un poco a lo que vendría siendo las nuevas tecnologías y así, que es un tema que nos gusta tratar, queríamos hablar un poco sobre, bueno, esas nuevas tecnologías o herramientas que están apareciendo en el mundo de la optometría, que a lo mejor te estén facilitando a la hora de
de hacer esa terapia visual? Pois a ver, no meu campo, para a adaptación de lentes de contacto, sobre todo, utilizamos a topografía, que é unha máquina que fai como un mapa topográfico da parte de adiante do ollo, entonces medi exactamente si tes astigmatismo, onde está o astigmatismo, e exactamente cal é o tamaño do teu ollo e cal é a forma para que eu poda escoller a lente que mellor che vai. E, bueno, sí, e un pouco, pues, eso, como de curvada esta córnea tamén para saber si a lente necesitamos que sexa máis curvada ou menos. En terapia visual están salindo bastantes programas como para facer exercicios cos nenas e cos nenos na casa. Que pasa? Que son moi dependentes de pantallas e como estamos en contra das pantallas, non estamos en contra das pantallas, Sí, pero sí. estamos intentando favorecer o exercicio ao aire libre ou usar menos horas as pantallas precisamente por evitar este aumento da miopía. Entón, para min van un pouco en contra do que eu predico. Entón, están ben no sentido de que pois, a veces son videoxogos e tal que poden ter enganchado un pouco a un neno ou unha nena un tempo, pero tamén é certo que lles pasa moito, que falaba outro día coas compañeiras nun grupo de WhatsApp, que se acaban aburrindo, porque non é un videoxogo en sí, o sea, estás facendo o mínimo 50 veces, pois unha carreira, e a mesma carreira, pues, é que tampouco... Entón, eso, entre que son con pantalla e que ao final se acaban aburrindo, para min tampouco son a mellor cousa. Pues también hay algo que nos gusta preguntarle a cada invitado que traemos, que es un poco de la inteligencia artificial. ¿Cómo lo usas? ¿Y cómo te gustaría que se usase? Es decir, si tuvieses un papel en blanco donde si escribieses algo se diese, dirías, me gustaría que la IA me hiciese exactamente esto. ¿Qué dirías? Pois a verdad que non a uso moito, porque intentei usala para facer o plan de empresa cando empecé a intentei usar o ChatGPT. Cando empecé a montar a empresa e se inventaba empresas, e sabes, como cando lle preguntaba, búscame a competencia en Coruña, e se inventaba empresas, e fui como, pero e isto? E entonces non me gusta usala moito, pero si poidese utilizala, sería guai meterlle todos os datos dunha valoración visual e que me dixese exactamente si está dentro dos valores ou non e cal considera ela que é o diagnóstico. Que a ver, que eu podo facer o meu diagnóstico e eu teño a miña idea según como se comporta, porque aparte das probas, dos valores numéricos, das probas de valoración de optométrica, eu tamén valora como se comporta. Quero decir, non é o mismo un neno ou unha nena que é capaz de facer isto hasta aquí fácil e non lle molesta, que unha que aquí xa empezou a facer así, e empezou a facer caras e a intentar guiñar e consigue hasta aquí, pero está así. Vale, entonces, os valores son os que son, pero e a IA podería axudar en decirme, vale, pues con estos valores tes insuficiencia de convergencia, ou con estos valores tes insuficiencia acomodativa, pero despois tamén teño o meu criterio de, vale, pues sí ou non, ou igual non me dá, pero eso estaría ben. E o resto, pouco, porque a terapia visual gústame... ou igual para lentillas tamén podería ser guai meter os datos todos do ollo e da graduación e tal, e que che diga exactamente a lentilla e que acerte, sabes? Que despois, claro, porque despois a valoración de lentillas tes que mirala sempre no ollo, quero decir, tú necesitas, que isto non o falamos, tú necesitas poñer a lentilla nun ollo e ver como se move, e ver como se comporta, e ver e telo unhas horas posta e ver como de cómoda ou cómoda está esa persona con ela. E eso non se fai se compras lentillas por internet, ok? Eso era por lo que decías que íbamos a... Vale. Claro, ya entiendo. Esto tiñame lo que te comentaba. Entón, en terapia visual a IA non me dá moito porque aínda que os exercicios de base son os mismos, o sea, eu non varío moitísimos exercicios,
os adapto para cada persona. A dificultade, exactamente como se fai o exercicio con unha persona ou con outra, é diferente. Como combino os exercicios? Pois se teño que encestar, o fago con equilibrio ou non o fago con equilibrio, fago a pata coxa ou non, o fago en visión periférica ou non. Entonces, son os mesmos exercicios de base e encestar, pero con uns fan... Entonces, aí non me amaña moito a IA. Volvendo ás lentillas. Me foco a cámara. As lentillas por internet son moi baratas, ok. Vale, pero a páxina de internet non che valora a lentilla no ollo. O sea, as cousas como son. Eu necesito, e calquera profesional necesita, e unha lentilla ben adaptada necesita, ver como se move esa lentilla no ollo e ver como está ese ollo despois de X horas de uso. Entonces, eso por internet non se fai. E me parece moi ben que a primeira adaptación a fagas nunha óptica ou nun centro ou donde sea e despois te compres as lentillas por internet, pero as condicións do ollo varían e as estacións varían e necesitas saber ter unha persona de mao que te mire. Entonces, polo menos, unha vez ao ano, que é o que se recomenda, deberíase facer unha revisión de adaptación de lentillas. Unha revisión na que te miren como está ese ollo, se lle están indo ben as lentillas e non, porque é certo que na primeira adaptación vemos como está o ollo despois de 8 horas de uso, pero ese ollo non vai estar igual despois de un ano inteiro de levar a lentilla 8 horas, e máis se usas 16, que é o que falábamos antes. Entonces, necesitas unha persona que mire ese ollo e que tinga ese ollo e que mire de verdad como está a córnea e como están os párpados. E eso por internet non se fai. Entonces, por favor, facede revisións de lentillas todos os anos cunha persona que vos mire o ollo. E xa está. La que lo pilló por internet está así en el sofá viéndolo. No, é que despois... No, sí, me parece bien. É que despois pasan cousas. Efectivamente, sí, E que nos comemos o marrón somos nós. Toda razón, sí, que la gente por ahorrarse unos eurillos al final acaba teniendo un problema Que eu enorme. entendo que hai moita diferencia de precio, que cando estás mal de pasta, Sí. 50 euros son moitos cartos, dan para comer moitos días. Pero, joder, coa saúde visual non se xoga. E parece que non, pero lentillas... O sea, problemas de lentillas poden provocar unha cegueira en casos graves. O sea, podes te quedar cego dun ollo porque se che opacifica a córnea. Entón, e por moito que despois haxa trasplantes de córnea así, os trasplantes de córnea son un follón que flipas. E non che queda ollo nunca como un ollo normal. Entonces, ¿para qué arriesgarse? No sé si tienes razón. Yo al ojo le tengo un miedo. Yo, todo lo que sea del ojo, yo digo sí. Eu non che digo que nunca, jamás, de los jamases. Tampouco. Pero, tío, vai a unha óptica de vez en cuando e que te valoren. E lle faz unha compra ese día. Pa 2 meses. Pois pa 2 meses. Que non hai pa... Porque as caixas de mes veñen pa 3 ou pa 6. Pero bueno. Tío, pois xa está. Fixeches unha compra, fixeronche unha revisión, sabes se estás ben ou non estás ben. E non che costa nada. Total. Y ahora, Saleta, así para una reflexión final, ¿no? De que le puedas mandar así al público, ¿qué recomendaciones le harías para cuidar la vista? Respecto a lentillas, por favor, revisións de vez en cuando, polo menos unha vez ao ano, e cumplir as recomendacións. Si son 30 días, son 30 días. Si son diarias, son diarias. Si son para usar pola noite, son para usar pola noite. Respecto a tempo en cerca, o que xa falábamos e repetimos, distancia de traballo 40 centímetros, que todos tendemos a estar co móvil aquí, intentar facer descansos, intentar ocio aire libre. E nada, e eu en poboación infantil revisións de vez en cuando e que vos diría, e buscadevos o profesional, pero é que claro, se non sabedes que existimos, pues... Chicos, abajo tenéis las redes y todo. Perfecto, pues ahora, Saleta, vamos a hacer una pregunta un poco más personal para que, digamos, hables contigo misma, y es, si ahora mismo entras en una habitación con la Saleta que estaba decidiendo ahí las 3 carreras que hiciste ahí, que no sabía muy bien aún por cuál ir, ¿qué le dirías? Que fillo moi ben.
Que, no, a ver, que lle costou chegar a donde está, pero que ben, que ben escollido, que podía ter feito antes, bueno. Que a outro tamén lle aportou pouco a pouco, así que, ben. Genial. Pues Saleta, luego también tenemos una pregunta que no tiene nada que ver con el podcast, que esto ya es más informal, que son las preguntas míticas, que son 2 preguntas y tienes que responder a una, que es lugar más raro donde has dormido o lugar más raro donde has hecho el amor. Y no tienes que decir a cuál respondes, es solo decir el lugar. Na playa. Venga, genial. Pues Saleta, ha sido un placer tenerte aquí. De verdad que espero que toda la gente que lo haya escuchado pues se lleve contenido de valor, que yo creo que hemos sacado cositas muy interesantes. Y bueno, si quieres comentar tú algo a los oyentes. No, nada, que gracias a vos outra vez por terme aquí, que foi un placer, que estuve moi cómoda, a verdad, xa me dixera Marisa que ela tamén estuvera moi cómoda e a verdad que sí, que me gustou poder falar de todo un pouco, a verdade que... Jo! Pues dicho esto, chicos, ya sabéis, habéis aprendido esta profesión que igual no la conocíais y ya veis la importancia que tiene. Y como dijo Villa antes, zapatero a sus zapatos, para la próxima revisad bien lo que queréis hacer. Y dicho esto, tenéis todas las redes Saleta abajo y nos vemos en el próximo episodio. Gracias!